Imos co seguinte punto da orde do día, proposición non de lei 8.468 do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego sobre a demanda dirixida ao Goberno galego en relación con distintas cuestións relativas ao complemento autonómico do bono social térmico. Para a defensa desta iniciativa ten a palabra o voceiro de BNG, o señor Golpe Acuña. Grazas, presidenta. Bo día, señorías. Non imos seguir falando de Ourense. Vamos falar de bono social térmico, non? Dese complemento autonómico. É moi a caída, ou consideramos que é moi a caída, traer hoxe esta iniciativa, dado que non hai dotación orzamentaria para o complemento autonómico do bono social térmico nos orzamentos do ano 2026, non? E con esta frase podese resumir unha realidade, é unha intención claramente política de rebaixar a protección social en materia de vulnerabilidade enerxética. Porque a pobreza enerxética é unha realidade crecente na nosa sociedade, especialmente na Galiza, onde climatolóxicamente temos zonas de severidade climática. É unha pena que non estea a señoría de Democracia Ourensana, porque Ourense ten unha zona moi importante, sobre todo o oriente de Ourense, que está declarada como zona adversa climática, así como a boa parte da provincia de Lugo. Así consta no Código Técnico de Edificación, no Reglamento de Instalacións Térmicas de Edificios, que son de obrigado cumprimento estatal. Entón, esta característica multiplica o impacto por milleiros de fogares vulnerables, pensionistas, persoas con familias numerosas. Os datos oficiais da Xunta, dos organismos estatais e das entidades sociais amosan que centos de miles de galegos e galegas seguen sen poder calefactar as súas vivendas de forma correcta. E o bono social térmico actualmente é a única axuda automática que se chega de maneira directa para combater esta realidade. Trátase dun pago único anual destinado a sufragar parte dos gastos de calefacción e agua quente dos fogares vulnerables. Entrégase directamente a aquelas persoas que xa son titulares do bono social eléctrico, que teñen que ser beneficiarios deste bono social eléctrico a data 31 de decembro da anualidade anterior. A respecto de quen ten as competencias desta protección social, na que hai certa controversia, porque, se vostedes se dan conta, é a única medida de protección social que recae na Consellería de Economía e Industria, que pode parecer unha anomalía, pero o que sí temos claro é que o marco competencial, que está ben definido, de feito está recollido incluso nunha sentencia do Tribunal Constitucional de 17 de marzo do ano 2016, onde establece que todas aquelas medidas de loita contra a pobreza enerxética correspóndelle ás comunidades autónomas, dado que se trata de actuacións englobadas nas competencias de asistencia social. Esa sentencia do Tribunal Constitucional conclúe que as medidas que haxen de adoptarse para conseguir a finalidade a que se destinan os recursos deberán respetar a orde constitucional estatutario de competencias, é dicir, que obriga tanto a Estado como a comunidades autónomas a artellar os fondos necesarios para permitir a execución descentralizada destas axudas. Ademais, as competencias autonómicas en materia de enerxía, vivenda e benestar social posicionan as comunidades autónomas como administración clave na loita contra a pobreza enerxética, con capacidade propia para deseñar políticas que se adapten ás realidades territoriais específicas. E xa se nos imos aos datos recentes, os que publica o Ministerio para a Transición Ecolóxica, o MITECO, podemos ver que na última táboa publicada, de xullo de 2025, en Galiza hai 97.894 beneficiarios do bono social eléctrico, casi 98.000 personas. Unha cifra que choca polo crecemento constante que se ven pasando do ano 2021, concretamente no ano 2024 eran pouco máis de 96.000, non? O sea, temos casi 2.000 persoas máis que son beneficiarias desta protección social. Unha evolución que reflicte un aumento real da vulnerabilidade enerxética na población galega. E xa nos imos ao informe do estado da pobreza enerxética en Galicia do ano 2025, que elabora a Rede European Anti-Poverty Network, a EAPN. Aí, se entramos nos datos, vemos que, aínda que se ve unha reducción da pobreza global no ano 2024, os datos relativos á carencia en materia social severa e a pobreza enerxética continúan a ser alarmantes. Algo que nos debería facer reflexionar, aínda que os datos de pobreza se están contendo, incluso van un pouquiño á baixa,
cando nos referimos á pobreza enerxética, cando ceñimos, que hai moita xente que non lle gusta poñerlle apelido, a pobreza enerxética, a pobreza, bueno, sí, pero ten unhas características e unhas connotacións moi específicas e deben ter un tratamento específico, non? Bueno, pois cando nos ceñimos a eso, a pobreza enerxética en sí, vemos aí cos datos, pois, a contra de ir a baixa están alarmantemente á alza, non? De feito, o 4,8% da poboación galega, o que representa unhas 130.000 persoas en 2024, están dentro deste marxe de pobreza enerxética. Se vamos ao dato de incapacidade para manter a vivenda a unha temperatura axeitada, a cifra alcanza o 16,6% da poboación galega, non? O que serían casi unhas 450.000 persoas. Non? Se nos teñimos aos atrasos no pago de facturas enerxéticas de gas, gas natural, butano e electricidade, aí temos que o 4,6% da poboación, o que serían unhas 124.000 persoas, experimenta atrasos no pago das facturas dos suministros enerxéticos. Non? O que supón tamén unha sobrecarga de gastos da vivenda, porque tamén hai un indicador neste informe que dice que o 33,2% dos ingresos das persoas en situación de pobreza destinanse a gastos de vivenda, onde os gastos enerxéticos teñen unha relevancia moi especial, sobre todo os que teñen que ver con agua quente sanitaria e calefacción. Estes datos demostran que, male a mellora xeral dos indicadores de pobreza, como decía anteriormente, pois a pobreza enerxética persiste como un problema estrutural que afecta a centos miles de persoas no noso país, na Galiza. E eu creo que isto tamén ten moito que ver co que está pasando ca vivenda. Creo que son dous problemas íntimamente relacionados. E, como decía ao principio, o importe do bono social térmico regulado polo Estado resulta claramente suficiente para facer fronte ao custo real da enerxía na Galiza, que, aínda que a partir do ano 2025 a cuantía base incrementa un 10%, pero seguimos falando dunha axuda que rolda entre 40 e 80 euros por familia vulnerable e pouco máis de 130 euros para fogares cualificados como vulnerables severos. Non? Entón, se botamos unha ollada ao que está pasando en outras comunidades autónomas, pois vemos que hai iniciativas en Castela-A Mancha ou incluso en Madrid. Ten complementado este bono social térmico, máis recentemente Cataluña acaba de quitar un decreto autonómico no que se artellan diversas medidas e unha delas este complemento autonómico ao bono social térmico. E aquí na Galiza, levamos xa 3 anualidades sin facer achegas a esta medida estatal, que nós consideramos que non é xustificable, que mentras que dispoñemos como dixen antes, de zonas con severidade climática, pois non estemos actuando en este senso, non? En poder protexer estas familias vulnerables severas, para poder dotarlas de unha medida adicional para ter un confort térmico, sobre todo nos meses de inverno. E debese ter en conta que a prevención e a loita contra a pobreza enerxética non é só unha obriga ética, senón que é unha estrategia de coste eficaz, sobre todo en outros ámbitos como o ámbito médico, onde os expertos coinciden que unha vivenda mal calefactada xera máis enfermedades respiratorias, empeora o estado da saúde crónica e multiplica o gasto sanitario. Por tanto, cada euro investido en loitar contra a pobreza enerxética aforra custos públicos en sanidade e en servicios sociais. Señor Golpe, ten que ir rematando. Remato xa, señora presidenta, non vou seguir aburríndoos con máis datos, pero o caso é que, como decía, investir no complemento autonómico ao bono social térmico é investir en equidade, en saúde e benestar. Eu creo que Galiza non pode continuar na cola nesta materia, mentras outras comunidades demostran meirande sensibilidade e responsabilidade social. Por iso reclamamos, aínda que tamén nos debateremos a partir da vindeira semana na Comisión Terceira, que se incluya nos orzamentos unha partida específica para este fin, para o complemento térmico, e que sexan o suficientemente áxiles, non como pasou en algunha outra unidade, na xestión destas axudas. Temos que ter en conta que persoas que viven nun país excedentario en enerxía eléctrica non poden estar sumidos nunha pobreza enerxética. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, señor Golpe. Señora Iglesias, ten 8 minutos. Grazas, presidenta. Bos días a todos e a todas. Señorías, hoxe falamos dunha cuestión esencial, a loita contra a pobreza enerxética. E falamos, sobre todo, da capacidade real das administracións públicas, da central e da autonómica, de estar ao lado das familias.
E permítame empezar con claridade. O Partido Socialista de Galicia imos apoiar esta iniciativa, como non podía ser de outro xeito, do BNG, porque coincide co que vimos defendendo dende hai anos e porque responde a unha necesidade social evidente aquí no noso país e tamén coincide coa iniciativa que xa temos registrada sobre o complemento, sobre reclamar ese complemento galego do bono social térmico. Pero tamén queremos deixar claro que facemos tamén con voz propia desde unha posición política que non imita nin sustitúa a ninguén. Hai a voz dun partido que leva décadas defendendo as máis vulnerables, a dun partido socialista que non elimina axudas, senón que as crea, as financia, as incrementa, como fixo o goberno de España durante estes 7 anos de goberno progresista tan complicados e tan difíciles. Cunha axenda progresista de socialdemocracia baixo a máxima de non deixar a ninguén atrás, gobernando para a maioría, non para a minoría selectiva, que, como denomina o señor Corgos, o conselleiro de Facenda, os beneficios sociais selectivos, esas baixadas de impostos aos que máis teñes, senón gobernando, como decía, para a maioría. Efectivamente, na dotación do proxecto de orzamentos para o 2026 non se contempla ningunha partida específica para o complemento galego do bono social térmico. E tamén quería resaltar aquí unha baixada significativa moi importante que hai tamén nos orzamentos en materia de eficiencia enerxética. A reducción dun 13%, que eso é significativo, como falaba o señor Golpe, non? Realmente as nosas vivendas non están acondicionadas pois eso para os temas de eficiencia enerxética, pero a Xunta de Galicia non aposta por esas melloras de eficiencia enerxética, entre outras cousas, porque se detraen dos fondos propios e aquí había moitos fondos Next Generation de eficiencia enerxética que, como sabedes, na anualidade de 2026 teñen que xa estar executados e, por tanto, xustificados en decembro do 26. Tampouco hai nada do tema de autoconsumo compartido doméstico, é dicir, uns orzamentos absolutamente raquíticos e que non pensan na xente máis vulnerable. E, señorías, non podemos esquecer tampouco o contexto no que se produce este debate, que aquí quero tamén poñer de referencia o que fixo o Goberno de España, que actuou mentras unha xunta retirou dereitos. Primeiro, hubo un encadenamento sistemático de crisis que non podemos obviar, a pandemia, logo veu a crise inflacionaria pola invasión de Ucrania, de Rusia en Ucrania, que fixo que subera moito o prezo do consumo eléctrico polo tema do gas, unha subida dos prezos da enerxía que castigou duramente as familias de ingresos, sobre todo medios e baixos, e que en Galicia, ademais, se viu agravada polo algo ben coñecido, que na nosa comunidade autónoma pois leva máis de 2 anos registrando unha inflación superior á media do Estado. O último dato trimestral o 2,9% frente ao 2,1% da media nacional. É dicir, que aos galegos e as galegas lle costa máis a vida, lle costa máis ir o día a día e comprar os produtos da compra, e costalle máis, xa non dicir pola gran alarma social, a gran problema que temos neste país co alugueiro da vivenda ou coa adquisición da vivenda. E que fixo o Goberno de España? Pois puxo en marcha 15.000 millóns de euros en medidas sociais e protección enerxética, incrementou o ingreso mínimo vital, as pensións non contributivas, o bono social eléctrico ampliado, limite as subas do alugueiro, bonificacións do combustible e un longo etcétera. Especificamente o bono eléctrico reforzado e o bono social térmico introducido polo Goberno socialista no ano 2018, fruto deste encadenamento progresivo de crises, esa mosa de resiliencia do Goberno de España para atender aos máis vulnerables e, sobre todo, non deixar a ninguén atrás. E que fixo a Xunta mentres? Bueno, pois eliminar o complemento galego do bono social térmico, alegando que as facturas baixaron, polo menos era o que argumenta no informe que eu recibí en agosto de 2025, e a argumentación realmente que atende un pouco contra a intelixencia de que se saca este bono social complemento galego do bono social térmico. Unha decisión que deixou, pois como apuntaba tamén o señor Golpe, non, os datos de 96.000 familias, é dicir, un incremento de máis de 2.000 personas en apoio adicional, no momento no que na inflación non só, como decía, non baixa, senón que sigue medrando se comparamos coa media de España. Todo isto, bueno, pois é importante dicilo, ten consecuencias, mentras o goberno galego se dá a reducir impostos a rendas e os patrimonios máis altos. Por qué? Porque gobernan para a minoría, e non para a maioría social deste país. Por tanto, o que me pregunto eu, como se pode defender que as facturas baixaron cando Galicia lidera esta inflación? Como se pode eliminar unha axuda precisamente cando máis fai falta?
Entón, señorías, dicímolo claramente, a pobreza enerxética non é unha estatística, é unha realidade brutal para milleiros de fogares galegos. No noso país tamén se facía referencia ao informe EAPN de 2025. Cerca do 20% da población está a risco de pobreza ou exclusión social. Esta é a realidade que debería ocupar a Xunta de Galicia. Fronte a isto temos eliminación de axudas esta axuda social. E non é política, nin moral, nin socialmente admisible. Por iso, dende o PSDG, defendemos que se recupere o complemento galego ao bono social térmico nos orzamentos de 2026. Non é un capricho, non é unha proposta partidaria, é unha necesidade social. Neste sentido, tamén teño que poñer de manifesto, xa remato, que durante estes anos pensamos que xa viramos todo, non? Pero non. Mentras o Goberno de España, como dicía, activa miles de millóns de euros para evitar que a xente quedara atrás, temos aquí un presidente, o señor Rueda, que se dedican a criticar, a bloquear, a non colaborar, a confrontar por sistema co Goberno de España. E o tempo, elimínanse complemento social, como complemento galego do bono social térmica, retirouse a tarxeta básica que atendía a 75.000 familias galegas, recórtanse axudas clave e apenas se puxeron en marcha medidas propias. Tamén o problema real que existe na nosa comunidade autónoma, que non é compatible o risga con o ingreso mínimo vital. E outras comunidades autónomas, como País Vasco, Cataluña, Valencia, xa solucionaron. Pero aquí non. Confrontar co Goberno de España por sistema, aínda que sexa bo para Galicia. Pero o patrón, como digo, é común. Mentras suben as transferencias das axudas estatais, o Goberno galego vemos que detrae fondos propios dos orzamentos canto máis aumenta esas transferencias. Un dato tamén, un 40% máis que recibiu o Goberno galego do PP de transferencias do Estado á Xunta de Galicia, en comparativa co Goberno de M. Rajoy. E vimos tamén que no Consello de Política Fiscal e Financiera que se celebrou o luns pasado, anunciou por parte da ministra de Facenda que as transferencias a Galicia incrementase nun 6,75% respecto ao ano anterior. Por tanto, nós pensamos que aquí no Goberno galego se vive do pulo de crecemento económico e social do Goberno de España e aquí en Galicia os orzamentos son raquíticos, son grises e, sobre todo, atenden a unha minoría. Por tanto, xa remato, a dereita levanos dicindo que o Estado central non fai dabondo por Galicia. Pero miren, señorías, o Estado financia o bono eléctrico, o Estado financia o bono térmico. O Estado ten aprobado un paquete social histórico baixo a máxima que dicía o principio da intervención de non deixar a ninguén atrás. Nada máis pola miña parte. Moitas grazas, señora Iglesias. Por parte do Grupo Popular ten a palabra o ceiro, o señor Lorenzo Gómez. Moitas gracias, presidenta. O Estado xestionou que de todos, señora Iglesias. Sobre todo, recadando máis que nunca e metendo a man nos bolsillos a cada vez máis os cidadáns, non? Vostede di que Galicia non debe estar a cola, pero obvia que Galicia foi a única moito tempo que estableceu este complemento que vostedes agora reclaman, non? Eu repasando o debate no pleno que tivemos hai case un ano sobre este tema, unha iniciativa do Partido Socialista, lembrei, repasando isto, como decía, que xa por aquel entón vostedes traían unha iniciativa similar, eu creo que co mesmo obxectivo, non? Tapar as súas vergonzas, e decía daquela cada vez menos presuntas que nos chegaban dende Madrid. Eu falaba daquela das ventaniñas que se abrían nesa sorte de calendario de Adviento que nos estaba a brindar o social sanchismo nas distintas sedes xudiciais. E concordo con vostede, isto tamén é importante dicilo. Mire vostede por onde o calendario, ese calendario de Adviento ao que me refería eu en decembro do ano pasado, non foi só para o Nadal, porque levan vostedes, señorías socialistas, abrindo ventaniña tras ventaniña todos os meses do ano. A última, a coñecida onte da condea do fiscal general do Estado, que cando foi imputado saliron todos eses do equipo de opinión sincronizada, socialista e progresista, como vostede acaba de fachendar agora, a defender a súa inocencia a capa e espada. A mesma capa e espada que usaron para Santos Cerdán, para o irmán do presidente, para a señora Begoña Gómez
é un longo, etcétera, de ventaniñas que cada vez que se abren sacan unha sorpresa maior. E todo isto, vostedes que son os grandes defensores de todo, incumplindo a Constitución, porque vostedes levan sen presentar os orzamentos todo o que vai desta legislatura. E xa son máis de 2 anos, señoría. O señor Golpe comezou agora a súa intervención dicindo que nos orzamentos da Xunta non hai partida orzamentaria para o complemento do bono social, pero que o goberno que vostedes apoian, señor Golpe, nin siquiera presentou os orzamentos. A min non me extraña en absoluto o nerviosismo e sobreexcitación dos deputados socialistas que estamos a ver nas últimas semanas, porque por unha banda vémolos nunha competición absurda entre vostedes para ver quen é o discípulo aventaxado do señor Besteiro, e por outra, a desvergonza máis absoluta que lles fai atacar dun xeito desmedido para evitar ter que defenderse de algo que é indefendible. Dignos constantemente que non confrontemos co goberno central, que ese está en Madrid e que nós estamos en Galicia. Agora non o fixo, pero eu convido a que se apliquen o conto, porque quen máis fala da ultradereita, de Vox e de Feijóo en esta casa para tapar as súas miserias son vostedes, señoría Iglesias, que non fan unha sola intervención, ata de agora mesmo, na que non repetiran os párrafos que lle mandan dende Ferraz. E lembrolles, señorías socialistas, que aquí en Galicia, a ultradereita nin está, nin se lles espera, para disgusto de vostedes, Por certo, señor Golpe, que opina o BNG sobre o asunto do fiscal xeral? Porque deso non dixeron nin mu. Limítanse a pedir explicacións, iso sí, en voz baixiña para que non se lles escoita moito alá en Madrid, non? Señorías, no momento en que con carácter extraordinario se puxo en marcha o complemento autonómico do bono térmico, a factura media da electricidade no ano 2022 era de 105,48 euros. No ano 2023, 60,34. A media no que levamos do ano 2025 está esa factura entre 54 e 56 euros. É dicir, unhas diferencias respecto a hai 2 anos de máis de 500 euros anuais. En o que respecta ao gas, cando se establece o complemento autonómico extraordinario, o mercado experimentara unha subida importante do 45%. De igual xeito, ademais do precio da electricidade, o prezo do gas experimentaba unha subida dende os 0,048 kilovatios hora de xaneiro de 2022 aos 0,070 de xaneiro do 2023. Esta situación aconsellou que en anos anteriores houbera este complemento. Porén, no último ano, ese descenso do prezo foi significativo, xa que actualmente están a pagar 0,45 euros. Un complemento que non podemos esquecer que era un complemento para atender unha situación excepcional derivada do incremento dos prezos enerxéticos. Polo tanto, cando as familias máis o precisaron, a Xunta de Galicia respondiu complementando os bonos sociais para protexer aos máis vulnerables. Máis de 15 millóns de euros no que se beneficiaron 55.600 familias nese bono en Galicia. Non obstante, non lles quepa dúbida de que dende o goberno galego están a observar esa evolución dos prezos enerxéticos, acabo de mencionar. En caso de que, por mor da súa inestabilidade, coñecida por todos, suban, evidentemente, dende o goberno galego considerase valorar a habilitación dun complemento autonómico a ese programa de axudas destinada a paliar a pobreza enerxética en consumidores vulnerables, como fixo xa en outras situacións excepcionais. E unha vez máis vostedes veñen aquí a autorexirse como defensores dos máis vulnerables, pero saben quen estableceu esa figura de consumidor vulnerable, señora Iglesias? Xa llo digo eu. Un goberno central do Partido Popular no ano 2017. E vostedes votaron en contra, señorías. Así que eleccións cero. Porque así é como vemos que lles preocupan a vostedes as persoas
vulnerables. Pero que o Estado tamén diminúe o bono social eléctrico. Di o señor Golpe na súa iniciativa, aquí o pon, están mandando cartas para decir que se diminúe o bono social eléctrico. Pero claro, aquí o Estado nin tocalo. Reclaman a Xunta que amorteza os efectos da diminución da achega estatal. Eu, de verdade, a autodeterminación entendía que era outra cousa, señor Golpe. Lamentablemente, as familias vulnerables galegas, a educación, a sanidade e o medio ambiente só lles interesan a vostedes para facer demagoxia, para desacreditar e desgastar ao goberno do Partido Popular na Xunta. Unha estrategia clara de poñer o foco na Xunta de Galicia para tapar a falta de xestión do seu goberno central. E digo ben, do seu goberno central, porque vostedes, señor Golpe, tamén son socios do goberno que ten condenado a un fiscal general. Un goberno presidido por eso que nos dixo alto e claro, de quién depende la Fiscalía General. Un goberno tan progresista, señora Iglesias, que pretende, con ese grupo de opinión sincronizada, facernos crer que dá igual ter orzamentos que non telos. E iso, a falta de orzamentos, señora Iglesias, tamén afecta aos máis vulnerables. É evidente. Señorías, afortunadamente o goberno de Alfonso Rueda, xa vou rematando, presidenta, segue a traballar por e para Galicia. Nos vindeiros días aprobaremos o maior orzamento da historia de Galicia. Iso sí, farémolo en solitario. Menos mal que está o Partido Popular para gobernar Galicia, señorías. Pero se tanto lles preocupa baixar o prezo da luz aos consumidores, señorías da oposición, por que están en contra de RDG? Por que cada vez que teñen ocasión vostedes atacan e desacreditan esta sociedade? Señor Golpe, cal é a súa opinión sobre o recurso de inconstitucionalidade ás repotenciacións eólicas que propón o goberno galego? Porque ese recurso non contribúe en absoluto a rebaixar o prezo da enerxía, e vostedes sábeno. E o que é máis inexplicable, que lle parece que sexa o mesmo goberno que recurre ao constitucional esas repotenciacións, que agora sexa ese mesmo goberno o que repotencie os parques, que promova repotenciar os parques máis antigos. Disto non falan, pero veñen aquí a facer ver que lles preocupa o prezo da enerxía e calan cando o señor Besteiro traballa e se gaba para acadar a desconexión da rede eléctrica para toda unha provincia. Tamén votaron en contra da Lei de Recursos Naturais e o único que fan é desacreditar ao goberno galego sustentado por unha maioría absoluta e para elo non lles doen prendas en utilizar a demagoxia e a manipulación, creando un relato que a maioría dos galegos non lle compran, señorías. E nós, que estamos aquí representando a esa maioría e a todos os galegos, tampouco. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Lorenzo. Para a peche, tendero a palabra, señor Golpe, por 3 minutos. Grazas, presidenta. Bueno, antes de nada, quero agradecer a señorías do Partido Socialista o apoio a esta iniciativa. E agora van permitir que faga un exercicio de yoísmo. Voiles contar unha cousa. Como vostedes saben, eu dedícome ao mundo técnico na enerxía, non? Cando chegou isto do bono social, o bono social térmico, non vou dicir que sexa unha anomalía, pero houve que formarse, houve que lidiar con estas cousas porque non estábamos afeitos a todo isto. Entón, eu descobrí un mundo moi duro. E descobrí unhas realidades que descoñecía. Entón, escoitalos agora a vostedes aquí, tirándose bif uns a outros, e que si somos a muleta de Sánchez e que el fiscal non sei que, estamos falando de personas, joder. Estamos falando de personas que o pasan mal, Non estamos falando de eólicos, nin de minas, nin... A ver, señor Lorenzo, vostede xa me escoito dicir a mí en público que me encanta esta comisión, os debates que temos nesta comisión. Porque solemos ser moi dilixentes en canto, respetando a posición de cada un, pero solemos debater bastante ben, salvo alguna rara sección que ten vostede a súa esquerda ahora mismo. Pero, pola contra, solemos ter uns debates interesantes. Entón, eu non sei que ven hoxe, eu entendo que o oportunismo da sentencia do Tribunal de Orden Público, do Tribunal Supremo, pois que lles dá esta baza para traela. Pero, a ver, ao mellor non era o sitio, non era a iniciativa onde había que metelo. É que, eu repito, estamos falando de personas que o pasan bastante mal. Eu digo a verdade, eu visitei domicilios facendo auditorías en consumidores vulnerables
que se tiñan que cantar con a cerilla. Cantábanse con misto, por decirlo así de forma resumida. E non son pobres porque queren, porque ese relato de si tú lo puedes o lo consigues, eso queda moi ben para o señor Jeff Bezos e para toda esa oligarquía americana, pero aquí non funciona. Hai xente que é pobre porque non lle queda máis remedio que ser pobre, ou porque non hai as oportunidades para sair da pobreza. E esta iniciativa traemos nós hoxe precisamente unha oportunidade para paliar esa pobreza. Eu entendo que pode argumentar o tema dos precios da electricidade. Ten toda a razón. Podeme argumentar vostede pois que non ven a conveniencia. Pero, home, o resto saque do discurso. A ver, que estamos na Comisión Sexta, que temos a cobertura mediática que temos. Como non fajamos o noso vídeo, non o colgen, E de verdad que me doi, sinceramente, así eu digo, doime moito todo o que acabo de escoitar. Eu pensei que iban vostedes a ir polo camiño doado e dicir que no, e ya está. Bueno, vale. Vostedes son os que gobernan, sí, con maioría absoluta, sí. Pero aquí teño un EIVA, e acabo de darlle as cifras. E se quere, podo pasarlle o resumen do informe da EAPN. As cifras son as que son, e a realidade é que é. E non é nada halagüeña. Que vostedes non queren artellar o complemento autonómico, vale, pero é un EIVA. É unha EIVA política que van ter que arrastrar un ano máis. E po ano que ven, por estas datas, volveremos aquí con unha iniciativa exactamente igual. Porque non é demagoxia traer a voz dos máis vulnerables. E seguiremoslo facendo. E, bueno, de recursos de Galicia non lle vou falar porque iso xa quedará para outra. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, señor Golpe. Vamos